Imos falar do bíceps. O bíceps é un músculo braquial que ten dúas cabezas ou insercións. Se collemos este monaco, sería este músculo que temos situado aquí. Mentras que o tríceps está situado por detrás do brazo. Este é un músculo que non ten nin antónimos, nin sinónimos, nin podemos facer frases feitas con ele. A súa orixe é moi sinxela, ven do latín. Bi significa dúas e ceps, cabeza. A súa propia orixe xa explica a súa definición. Dúas cabezas ou insercións. En canto ás súas traduccións a outros idiomas, en todos os idiomas se di a mesma palabra. En catalán, castelán, éuscaro, inglés, portugués, francés, castelán e galego. Tan só varía noutras linguas como chino ou alemán.